Querida Maxia de Nadal, este ano gustaríame construir un fogar para encher de lembranzas felices e gozar das cousas que verdadeiramente importan. Dar un paso máis e lanzarme a abrir o meu negocio. Aumentar a familia, cambiar o meu coche e pasarme ao eléctrico. Que Lucía e Antón poidan estudiar fora. Celebrar o amor cunha gran festa chea de recordos. Reformar a cociña porque os galegos somos de bo dente. Desfrutar en familia dunha casiña preto da praia. Viaxar e descubrir mundo. En Caixa Rural Galega cremos que o mellor está sempre por vir. Boas festas e feliz ano 2025. Caixa Rural Galega, comprometidos cos teus soños.